Os alumnos e alumnas de segundo B queremos facer unha pequena homenaxe ao escritor Florencio Delgado Gurriarán lendo algúns dos seus poemas. O seu pobo natal é Córgomo de Valdeorras, ao que lle dedicou o poema que vamos ler a continuación. Meu Córgomo de Valdeorras e boca ribeira clara. Por Córgomo de Valdeorras non anda santa compaña, porque o bon viño escorrenta medos, trasnos e fantasmas. Moucho, Balsadal, Chancelo, viñas de viño baril. O viño da nosa adega manda mecha no Brasil. Os mozos da miña aldea somos a flor de Valdeorras, que en Córgomo non cochamos nin nos bolos nin cas mozas. Os bolos ralban Louxados, a bola ralba Penedos, e que xogan mau a mau o Severino e o Ferros. Non sabe lo que é froxar, nin sabe lo que é rousar, e chamaste carreteiro, sonche ganas de falar. Andar o vago relú, os ervos e os choupís, e deitar sobre entestate os xeitos lampantís. O niallo de mostaceira do chanteiro das cortiñas ten areas e un sapiño que se amore nas formigas. No tolear de febreiro era noi a amendoeira, e polo San Xoán Garrido tiña Rubiza cerdeira. De seguido recitaremos un poema no que fai referencia aos montes de Valdeorras, titulado Cousas das Serras. Con a ruda esfrega a lastra, o ventre das súas ladeiras, ten manchanta de inverno e ceibas rotos de brétema. Montou Tobello, Petrucio, ten un proído dos diaños, ronlle as bridas as cabras cal se foran carrapazos. Aos espántalos das nubes, pía páxaros sen medo, peteira os graus das estrelas entre as xearas do ceo. A testa de Manzanedo fuma o tabaco das bouzas e ata o ceo bota chamas, o fume pola cachopa. A pena Trevinca tense por mellor moza cas outras, e faille tolos acenos te burla as montañas todas. A serra do Eixe que vei de lonxe aqueles acenos, un desafío lle manda polo correio do vento. E para rematar no poema que nos vamos a recitar, lémbrase de 10 cousas de Valdeorras no verán. Este poema titúlase Cousas. As vidras ledas, mozas, churrasqueiras, maquilladas de sulfato, sorrille ao vento coquetas. O vento varil, mociño das festas, mercou na tenda do Souto, seu perfume de candeas. A fonte que chouta por entre as penas, ven ca súa cara lavada a ensaiar a muñeira. As nubes enamoradas da serra andan a buscarlle as voltas por verde a papalle as tetas. O monte amallou as chanques de pedra cos amallos dos regatos e ten que porse en crequenas. O carro colombo cangado de erva ven por amostrar os fogos cantando unha cantarena. A cobra quere poñerse morena e toma baños de sol por andar a darreira. A vaca co dos puños da testa apuñalaron serán falle feridas de estrelas. A lúa veu de cubita a outra beira e anda botando a plata no cafe das carballeiras. E as coitadiñas arras que a volta do rei ancián teimosas pídenlle a Deus o triunfo das súas arelas.